Un dos símbolos de Bristol é a súa ponte suspendida sobre o río Avon e que está nunha das zonas máis caras da cidade, Clifton. Imos coñecela con Santiago Rodríguez, que é profesor de xenética molecular na Universidade de Bristol. Hola, Santiago. Hola, benvidos a Clifton, en Bristol. Son Santiago, de Paradela, Lugo. Levo 11 anos aquí en Inglaterra e son profesor titular de xenética na Universidade de Bristol. Santiago, que sitio máis espectacular, onde estamos? Sí, realmente espectacular. É a ponte en suspensión de Clifton. É unha ponte do século XIX, de 400 metros de longitude, que está en riba do cañón do río Avon. Esta ponte está nun barrio exclusivo, no barrio de Clifton, que é un barrio dos máis importantes da cidade. Por enriba dela pasou o Concorde no seu último voo no ano 2003. Que fan aí? É un tobogán natural, é unha cousa insólita. A primeira vez que vin chamoume moita atención, pero é moi popular aquí en Clifton. Por eso está a pedra gastada. Por eso está a pedra gastada, sí. Este que vedes aquí é o memorial de Wills. Wills foi o primeiro chanceler da Universidade de Bristol, que dou 100.000 libras no ano 1800 e pico para a universidade. E os seus fillos fixeron este edificio na súa memoria. O edificio custou unhas 500.000 libras do ano 1925. Carai. E para que te fagas unha idea, simplemente para limpar a faciana do edificio, gastaron aí 4 anos 800.000 euros. Este é o edificio emblemático da Universidade de Bristol, universidade na que traballo eu como profesor de xenética. E onde estudaches? Eu estudei a licenciatura de Bioloxía na Facultade de Santiago de Compostela. E que pasou? Como acabas en Bristol? Pois unha condición para poder ter opcións na universidade é facer unha estancia postdoctoral no estranxeiro. Eu viñen a Southampton en primeiro lugar cunha beca da Marie Curie da Comunidade Europea por un ano e xa levo 11 aquí. Este edificio é Victoria Rooms. É un edificio que se fixo en honra da reina Victoria no século XIX. En él está actualmente a Facultade de Música da Universidade de Bristol. Este edificio ten capacidade para 700 persoas e aquí é onde eu dou sesións plenarias a estudantes de primeiro, segundo, terceiro e cuarto cursos de medicina. Aquí é tamén onde o meu fillo Carlos deu varios concertos coa súa orquesta filarmónica. É músico? Sí, ele é músico. Os artistas na familia, entón? Teño, sí, 3 artistas na familia. 3? Sí. Quen? A miña muller, Mari, que é escritora, poeta e cantautora. O meu fillo, que é músico, e o meu pai, que era un escritor de Paradela, o que lle dedicamos cada ano un certame literario. Como se chamaba? Manuel Rodríguez López. E o certame literario chamache Manuel Oreste Rodríguez López. E a partir de aquí empeza Clifton, coa súa primeira e principal rúa, White Ladies Road, que quere decir Rúa das Mulleres Brancas. Ao final desta rúa está Black Boys Hill, que quere decir a colina dos rapaces negros. Tense especulado se isto ten algo que ver ca historia de esclavitude de Bristol, pero hai xente que di que non ten nada que ver. Moi chulo esta zona, non? Más moderna, mellor. Sí, esta é a zona moderna, moi dinámica de Bristol. Isto é a arteria principal de Clifton. E ti onde vives? Nos vivimos en Horfield. Se queredes, vamos e presento a vosa familia. Nesta zona residencial vivo eu dende hai un ano. Esta é a miña casa, pasade. Esta é a miña familia, a miña muller, Mari. Hola. Hola, vou saudar a inglesa. E o meu fillo Carlos. Hola, Carlos. Hola. Que tal? Moi ben. E a túa horta, non? Sí, eso é o que quería enseñarvos a continuación. A horta, que é cousa de Carlos totalmente. En serio? Sí. E que tes plantado? Pois teño aquí uns tomates, e tamén teño pimentos, e teño unhas judías, e é o primeiro ano, e pois gustame moito, en realidade. Tes uns tomates moi raros. Pois sí, son uns tomates azuis que vi por internet e compreinos pensando que estaría moi ben plantalos. Compraches por internet? Sí, compreinos por internet. Por eBay ou así? Por eBay, sí, exactamente. E onde es?
Yo soy de padre gallego y de madre madrileña. Y nací en Madrid. Lo que pasa que con menos de un añito nos fuimos a vivir a la zona donde mi padre había nacido, que es la zona de Viveiro, en la Mariña Lucense, y he vivido allí pues hasta los 23 años, que nos fuimos a Lugo, después a Santiago cuando nos casamos, y ahora a Inglaterra. Antes dixenvos que a miña familia é unha familia de artistas. Quería enseñarvos uns libros. O libro de poemas da miña muller, que está escrito en castelán e en galego tamén. Este era o meu pai, Rodríguez López. E este último libro do certamen literario que organizamos cada día en Paradela. Santiago, cantas veces ides a Galicia? Imos 2 veces o ano, no Brau e en Navidad tamén. E para sempre? Pa cando? Bueno, para sempre estamos, a verdad, a gusto aquí. Temos un traballo que é moi axeitado e a verdade é que pódese decir que estamos afincados aquí definitivamente. Bueno, pois facedo que queirades, pero sede moi felices, que estades nun sitio moi bonito, Bristol. Moitas gracias. Ata sempre, familia, grazas. Ata sempre. Gracias.